ás veces temos a necesaria tendencia de ficarmos por símbolos e o 25 de abril deu-nos tantos amáveis símbolos que son tamén elementos para pensar, para reflectir, para avanzar, non? No entanto, temos tamén que saber pasar dos símbolos para as reflexións e para as prácticas, non? E nese sentido, un dos acontecimentos máis relevantes da historia contemporánea de Europa, sen dúbida, un dos acontecimentos que como galegas, como galegos, máis nos interpela é Portugal, como unha marca xenética da democracia portuguesa que o 25 de abril para nos aproximarnos desa digamos, non só desa data, dese acontecimento, dos procesos a que deu lugar e das reflexións que para Galiza dai poderon tirarse no seu momento é moi relevante. Ora ben, a iso aínda podemos acrescentar algo máis. A interpelación que eses acontecimentos nos fan agora, 50 anos máis tarde, esa interpelación que nos está indicando que a democracia pode estar en risco, que os valores democráticos, sociais e humanos poden correr perigo. E iso significa que esa movilización, ese impacto que para nós pode ter un 25 de abril lido 50 anos máis tarde é tamén un grande ensinamento. E dese punto de vista, as reflexións de persoas protagonistas que aí aparecen, estudos que nos explican como estaba a Galiza da altura, en que medida pudo ou non receber aqueles impactos, como hoxe poden ser termómetros dos nosos avanzos e dos nosos recuos. 25 de abril e a reflexión sobre o que ele significou, a mí pareceme fulcral e por iso recomendo vivamente unha leitura dun libro destas características.